A todos e a todas, grazas por estardes aquí tan longe. Logo en casa que chegamos un poquinho máis, damos así un pouco de calor. Ben, hoxe o Concello de Pontevedra súmase a unha campaña que se está desenvolvendo a nivel nacional, que é esta de vitaminas para o galego. Unha lingua moderna, unha lingua como a nosa, unha lingua que nos define como pobo, precisa estar presente en todos os ámbitos da vida. Precisa estar presente no lecer, no traballo, na ciencia, no deporte, no comercio, na arte, en todos aqueles ámbitos que permiten que os cidadáns e as cidadás deste país poidamos desenvolver a nosa vida íntegramente en galego. E, por suposto, tamén nos medios de comunicación. É un traballo que temos que facer entre todos. É un traballo no que a cidadanía de Galiza, no que os galegos e as galegas temos que implicarnos, desenvolvernos, posuirnos, pularnos, defendernos a existencia dos medios de comunicación en galego. E, desde logo, temos que estar tamén aí as administracións públicas. Cando falamos de medios de comunicación, falamos de todos os ámbitos, de medios de comunicación na radio, na televisión, utilizando as novas tecnoloxías a través de internet e, por suposto, queremos ter un papel na man e leer as noticias en papel, como se pode facer en todas as linguas importantes do mundo. E as administracións, como decía, non podemos deixar soa a cidadanía, non a podemos deixar orfa, sino que saíndonos dela, séndonos parte desa cidadanía, temos que estar acompañándoa e non podemos pensar que se deixamos actuar libremente ao mercado, se deixamos isto en mans do neoliberalismo, vai ser posible que unha lingua como a nosa, que precisa axuda, que precisa ser apoiada, teña eses medios de comunicación en galego. Por iso, o Concello de Pontevedra vai estar aí apoiando, e supoñemos que tamén outras administracións deberían facer. Xa, antes de dar lectura ao manifesto, quixera agradecerle que estean hoxe aquí conmigo a Xosé Luis Álvarez, de Feita, a Gonzalo Sancho, de Vai polo Río, a Miguel Lago, do Centro Comercial Urbano da Zona Monumental, a Xan, representante da Seco Bateas, da Liga Nacional de Villarda, e eu, en nome do Concello de Pontevedra. Todos estamos implicados no desenvolvemento de maio, mes da lingua, queremos hoxe representar a toda a sociedade pontevedresa, que estamos seguros de que está connosco neste asunto. Así que, sin máis, deixamos a con eles e damos lectura ao manifesto. Boas tardes. A iniciativa Vitaminas para o Galego diríxese a todas as persoas que falan en lingua galega e a todas aqueles que aman. Quero contribuir a que o idioma propio de Galicia adquira un rango social de normalidade. Preocúpame a situación da nosa lingua e, diante do descenso no seu uso, manifesto que a día de hoxe o uso do noso futuro idioma non está asegurado. No século XX, a lingua galega era falada con espontaneidade e regularidade, mais nas últimas décadas os estudos científicos e mesmo unha sinxela observación constatan o descenso no seu uso. Apelo a toda a cidadanía de Galicia, a que vive aquí, a que reside fora, porque a presenza do galego, a súa extensión, a súa normalización, dependen da vontade do corpo social e das actitudes positivas e activas ao seu favor. Afirmo que o aproveitamento cultural é unha necesidade básica, só despois da alimentación, a vivenda, a sanidade e a educación. Asumo a aseveración do filósofo Eduardo Lorenzo, según a cal a cultura non é un fin en sí mesmo, e por iso defendemos unha cultura para a felicidade. Pero a cultura non existe en abstracto, está vencellada ao territorio, a comunidade humana que habitou e que habita na zona determinada do planeta onde se desenvolve, porque a universalidade parte do local, do próximo, do cercano. O galego non é un obstáculo para comunicar cun público consciente e amplo. Por iso, queremos reforzar os medios de comunicación en galego, coa creación efectiva dun espazo galego de comunicación como plataforma de defensa
da identidade común, un espazo que promova novas fórmulas de presenza da lingua e cultura galegas en Europa e no mundo, máis antes de nada en Galicia. O galego necesita vitaminas. A campaña pide con urxencia a colaboración de toda a xente. Quere facer patente a necesidade de axudas, medios, apoio e soporte para o idioma galego. Pretende implicar moitas entidades e sensibilizar as persoas, ao povo, para revitalizar o idioma e garantir a súa transmisión interxeneracional. O galego precisa moitas vitaminas. O país necesita como auga de maio contar con medios de comunicación que empreguen o idioma de noso. Vitaminas para o galego pretende visibilizar os medios en galego, boa parte deles de carácter comarcal. Procuramos, ademais, vías de financiamento que garantan a súa sostenibilidade e o traballo digno do conxunto de profesionais. Galicia quere información de proximidade en galego, máis media que no século XXI difundan e prestixen o idioma, altofalantes que ensinen a nosa visión do mundo, peten nas conciencias e fagan visível a sensibilidade e a creatividade existente na sociedade galega. Moitas gracias. Ben, pois moitas grazas a todos por asistirdes a esta lectura e seguimos vendo no traballo a prol do galego.